Iniciado o expediente de expropiación para a creación dunha senda peonil que conectará o Paseo de Coroso coa estrada AC305. Trátase dun proxecto enmarcado no programa Máis Ribeira Atlántica, cofinanciado nun 80% polos fondos FEDER. A pasarela de preto de 300 metros de longo discorrerá dende o arroio Saíñas ata o paseo marítimo, contribuindo tamén a recuperar unha zona moi degradada ao carón do Río Grande. Favorecerase a súa integración paisaxística e ambiental coa utilización de pavimento natural flanqueado por bordos de madeira. Vamos a facilitar que os veciños de toda a zona da Carballa, das Saíñas, podan facer e ter un acceso directo, así como que moitas ocasións no verán, sobre todo en días festivos que non se utilizan os centros comerciales que ali hai, pois poda servir tamén como unha zona de aparcamento para ir á playa de Coroso. Non é un paseo que ronda os 180.000 metros, 300 metros lineales, con unha anchura de 3 metros, no que se vai a seguir todo o que é, digamos, as líneas de conservación ambiental que permitan pois seguir conservando os valores deste lugar con materiales acordes, como é precisamente a propia terra e o que é tamén madeira. O orzamento da actuación ascende aos 180.000 euros e o prazo de execución é de 4 meses.